Juan, de que nos vas a falar? Da profesión do meu irmán Abel. O meu irmán Abel pilota barcos, é dicir, conduce barcos, e é da mariña mercante, é dicir, non pesca pescado, ni leva pescado, leva todo tipo de mercancía, por exemplo, muebles, esos barcos levan apagafogos e moitos salvavidas, e teñen un plan por si se hunde o barco por onde salir. Para saber pilotar barcos hai que ir na escola de Coruña, a donde foi o meu irmán Abel. Para ser piloto, para ser capitán, hai que ir a un máster. O meu irmán Abel lle gusta traballar en iso porque aprende moitas cousas, sabe moitos países